tardes a todos. Gracias por acudir ás feiras, a esta feira de innovación. Creo que é un punto de encontro moi interesante, sobre todo para os docentes e os alumnos, para intercambiar impresións con todos os proxectos e máis unha mostra do que facemos nos centros. Bueno, nós somos do CIF Coroso. Eu chamo Antonio Teira, e o meu compañeiro, que é o xefe de Departamento de Electricidade, do que trata un pouquiño a nosa maqueta, José Manuel San Pedro. Eu vou facer unha pequena introducción. Como sabedes, os que non coñezades Ribeira, sabedes que ten unha comarca eminentemente que se dedica ao sector conserveiro. Entón, bueno, os servicios que hai que facer para este sector, pois temos un pouco representados no noso centro, que son as 4 familias que temos, industrias alimentarias. Neste caso, a familia que aquí viñamos é a parte da automoción da familia de electricidade electrónica, e a parte tamén temos automoción e instalación e mantemento. O proxecto en sí, que xa me ciño ao proxecto, pois trátase dunha máquina clasificadora de envase por tamaños. Digamos que preguntaremos que innovación ten, porque, bueno, basicamente aí estáis vendo unha automatización que tampouco é un proceso real do que se fai nas fábricas, pero sí que é un proceso moi didáctico para o noso alumnado, porque ten que automatizar todo ese proceso e que todo funcione correctamente. E como os comentaba, pois a parte de innovación sería un pouco acortar os tempos de mantemento. Hai un control en remoto, vai haber, que despois vos explicará máis técnicamente o xefe de departamento, no que se van a cortar considerablemente os tempos de mantemento. Todos sabemos que o proceso industrial, hai aí empresas no noso entorno, na nosa contorna, que fan 4 millóns, 5 millóns de latas ao día. E claro, eses procesos, pois, se houbera, como son procesos continuos, se houbera un fallo no proceso, na cadena, pois repercutiría moito no personal que está traballando e na produción en sí. Este tipo de proceso, como dixen antes, non é moi típico, aínda que sí a automatización cada vez máis nos procesos. Entonces, o que se vai facer é, actualmente, o que se fai nas fábricas é que o personal que está a pé de máquina, o sea, o operador da máquina, pois, se é unha avería pequena, a máquina vai ter unha pantalla que vai dicir onde hai un atasco dunha lata e vai a poder resolver rapidamente. Se é unha avería máis considerable, que xa non ten coñecementos o personal que está a pé de máquina, pois vai a enviar un mensaxe ao responsable de mantemento, o responsable de mantemento vai a conectar ca máquina, e nese momento ese mensaxe envíase en tempo real e vai poder operar ca máquina. Ahora mismo, non sei se vos fixastes aí ao final do vídeo, agora está en bucle, pois se agrupan, ahora remataría o proceso. Esta é unha parte dun proceso, lóxicamente, da industria conserveira. Entón, o que queremos facer é, posteriormente, pois, cun brazo robotizado, pois, coller ese grupo de latas, que se chama un mosaico, e xa paletizalo. E agora vou dar paso ao meu compañeiro, que vos vai explicar máis polo miúdo o que é como foi o proceso e un pouquiño a parte técnica deste proxecto. José Manuel, cando queres. Ola, boa tarde a todos e a todas. Eu o que vou facer é presentarvos un pouquiño un resumen do noso traballo. Podemos parar eso e... Vale, pois vamos facer entonces unha pequena introducción para ver un poquinho o traballo que fomos realizando. Ben, en principio o proxecto, xa falamos del, é innovación no control do proceso dunha máquina clasificadora, pero mediante unha app o que intentamos é optimizar eses recursos. Ben, o equipo de traballo está composto por Alberto Boullosa, Jesús Dubra e José Manuel San Pedro, que son eu. Somos profesores de instalacións electrotécnicas
E o alumnado colaborador foi o ciclo superior de instalacións electrotécnicas e o ciclo medio de instalacións eléctricas e automáticas. E logo tuvemos a colaboración das empresas Rivelsa, que é de Ribeira, que se dedica ás montaxes industriais e o sector naval, e Irsan Galicia, que se dedica á montaxe e elaboración de industria alimentaria. Está en Villa García. Ben, aquí os que vou relatar un poquinho o porqué desta máquina. Entón, partíamos dunha necesidade que era de ter unha máquina que simulara un proceso productivo real e, ademais, que se axustara ás condicións das empresas da nosa zona. Entón, adaptámola ben a unha industria tipo conservera, frigorífico ou acuicultura. Ben, aí en vermello aparece a demanda do alumnado, posto que era un requisito que nos había pedido varias veces, de que no centro non contaban con nada, vamos, que se semellara ao mundo productivo, e entón foi cando nos decidimos a facer esta pequena maqueta. Ben, que requisito tiña que cumprir? Pois os requisitos, unha, que fora unha máquina robusta, é dicir, que foran a traballar en ela, que sea ampliable, de feito, como había comentado xa aquí o director, pois temos pensado ampliar con unha estación de paletizado e almacenaxe, que fora real e logo que fora económicamente que fora rentable, é dicir, que podéramos acceder facilmente a ela. De aí que, como os fijastes, a máquina está feita con material de segunda man. E o outro foi cedido ou ben donado. E logo importante para nós era que combinase varias tecnoloxías. Neste caso, utilizamos, bueno, como un poquinho máis adiante, a neumática, cableada e a programada. E logo, como digamos que como punto fuerte, é que incorporara un sistema de control desa máquina. É dicir, que o personal de mantenimiento tuvera pois, opcións pois, para ter un contacto coa máquina e que poder interactuar con ela, por suposto. Ben, cales eran os propósitos ou cales foron? Pois unha, que o alumnado tiña que elaborar toda a documentación técnica, é dicir, memorias técnicas, esquemas, listas de materiais, planos de mantemento e listado de averías. Que executasen o proceso de montaxe, é dicir, vai ser unha máquina que vai estar sempre continuamente en monta-desmonta. E logo, para facer procesos de montaxe, verificacións e mantemento, tanto preventivo como correctivo. Aplicado, por exemplo, a motores, válvulas, rodamentos, todas as historias. Que ejecuten o cableado electroneumático e logo que se encarguen tamén de realizar a programación, tanto dos dispositivos programados como son autómatas, pantallas e variadores, e logo auxiliados con un sistema de supervisión, un SCADA, para supervisar o proceso. E logo tamén importante, bueno, hola, sí. Bien, importante, aplicar as medidas de seguridade nas máquinas. É dicir, unha cousa que está moi de moda, vamos, que é unha exigencia para traballar en ambientes seguros. Ben, despois de algúns debates, decidimos facer unha máquina clasificadora de envases por seu tamaño, tal como vistes no vídeo. E, no cal fixera, digamos que a clasificación de tamaños e realizar, ademais, o agrupado e o almacenado. Ben, en esta máquina estamos utilizando tres tecnoloxías. A neumática, que utiliza o aire comprimido, que é para o desplazamento dos cilindros. Temos a tecnoloxía cableada, que é a instalación de cables de toda a vida, o automatismo convencional. E logo a tecnoloxía programada, para os PLCs, pantallas táctiles e variadores. Ben, este foi o boceto, o diseño inicial con que partimos, para que pudemos executala. De feito, por iso contamos ca colaboración das empresas que mencionamos antes. Entón, aquí, en principio, os bloques fundamentais son, este sería o que sería a cinta de carga, aunque logo isto explico un poquinho máis adiante, para levar os envases aquí a esta mesa clasificadora, e logo, unha vez que estén clasificados, xa van desviados cada un á súa cinta, que os arrastra hasta o seu agrupador. E logo, despois, unha vez que estean agrupados aquí, pois é onde vendría o proceso de apilaxe e de almacenamento. Isto sería, a grandes rasgos, o que sería o boceto da máquina.
Para o arrastre das cintas contamos cos motores eléctricos e, en cambio, para os desplazamentos das mesas e dos agrupadores é onde van os cilindros, que é o que se encargan de, o sea, que traballan ca tecnoloxía neumática. Ben, a partir de aquí, pois foi cando elaboramos a maqueta. Entonces empezamos nas fases. Isto sería o que é a cinta de carga, é dicir, por aquí por onde van a entrar, por aquí por onde van a entrar os envases a granel, é dicir, sin clasificar, con tamaños distintos. Isto vai a ser a mesa onde se vai a facer o clasificado das cintas, dos envases, e logo, unha vez clasificados, xa van a ser desviados cada un a súa correspondente cinta. Pois debe ser o meu dedo. Aí está. Bien, isto serían as cintas por onde verían xa os envases clasificados por tamaños e irían aos seus respectivos agrupadores. Neste caso, a agrupación son de 12 unidades. Bueno, para adiante sí que vai. Bueno, entón, estes serían... Vaya, por Dios. Estes serían as cintas que levan xa os envases clasificados aos agrupadores, como habíamos quedado. Ben, este sería o que sería o cuadro de control. Entón, aquí arriba é onde van os dispositivos de mando e protección, os dispositivos de potencia, que son os que alimentan os motores eléctricos, os contactores, e logo que abaixo é onde van os dispositivos de mando e os que van a facer o sistema de control remoto. Na porta do cuadro vai unha terminal HMI, de onde podemos interactuar directamente coa máquina, pois localmente, de forma local. Ben, este é o sistema xa, digamos, esquema de representación gráfica da instalación, e que son os que están realizando os alumnos, claro. E, bueno, o primeiro que vemos aí vai ser o esquema xeral eléctrico, de potencia. Este sería o esquema unifilar que nos ven a indicar, pois, tanto os dispositivos de banda de protección como os de control que actúan sobre os motores eléctricos. Este é o esquema que chamamos de potencia ou de forza e que se encargan de suministrar enerxía eléctrica aos motores. Le damos un golpecito. Bueno, pues aí está. Este, por exemplo, é o esquema neumático. Digamos que este é o que se encarga de suministrar o aire a presión aos cilindros. Vai composto por un pequeno compresor, bueno, pequeno compresor que temos aquí, realmente o compresor que temos é bastante máis grande. Entón, este sería o dispositivo que genera o aire, teremos que dispoñer dun depósito ou acumulador que almacena o aire comprimido, logo pasaría á unidade de tratamento do aire, onde se fai unha regulación, un secado, e logo xa a distribución que se encarga para, mediante os tubos, distribuílos aos cilindros. Este sería o esquema xeral de control, onde queremos ver un poquinho como están representados todos os dispositivos de actuadores e sensores que van a intervir en este proceso. Entón, aparece aquí, pois, bueno, aquí en este puntiño aparece o terminal programable, a pantalla, este é o PLC, estas son as tarxetas que necesitan, tarxetas básicas e de comunicacións, modo de salidas, o sistema de electroválvulas, e logo estos, daqui de abaixo, serían os que, digamos que os actuadores que van aos motores eléctricos. Realmente non é un esquema completo, que vamos, é un sinótico que van a representar un poquinho, por exemplo, todos os sensores que utilizamos. Vale, aquí irían, digamos, de forma moi esquemática, con aí interconectados todos os sensores. E logo arriba, pois, bueno, sería, digamos, que é a innovación que nos propoñemos.
que é facer o control remoto sobre a instalación para que o operario poida interactuar directamente, xa non somente a pé de máquina, sino un poquinho máis alexado. Ben, resumido, como va a ser o funcionamento da máquina? Bueno, isto sería un poquinho un pantallazo de como sería unha páxina do sistema de supervisión. Isto realmente despois estaría animado, é dicir, cada símbolo representa un envase e logo veríase como van facendo o seu recorrido. Ben, isto xa directamente sobre a mesa. Aquí veríamos esta cinta de carga, aquí donde neste lado van a aparecer as latas, os envases neste caso, introducidos así ao chou ao granel con tamaños distintos, vale? E vais a dirixir pois cara á mesa de clasificación. Isto así en grandes rasgos, que non me quero tampouco estender moito. Ben, xa na mesa de clasificación, que esta, pois mediante uns dispositivos sensores que van aquí nestas plataformas, detectores de proximidade, poden ser fotoeléctricos, inductivos, capacitivos, e a axuda deste encoder, que é un dispositivo digital óptico, aquí o que se fai é, digamos que, o que fai é a clasificación dos tamaños. Vale? Entón, coa axuda destes sensores, xa se determina o tamaño do envase e vai dirixido pois, esta vía a esta ou a esta. Aquí, digamos que ao lado, na porta do cuadro, está a pantalla HMI, a pantalla táctil, porque aquí o que podemos facer é, dentro de uns certos rangos, podemos determinar, variándolle consigna a pantalla, o tamaño das latas. É dicir, aquí estamos traballando con 3 formatos, pero se fose o caso e tuvemos que variar o tamaño das latas, pois non faría falta vir aos dispositivos sensores e modificar as distancias, sino que faríamos directamente aquí modificándolle a consigna ao programa. Que apuro, perfecto, apuro. Bien, isto do agrupador, pois bueno, unha vez... Son de palabra, vou apurar, Unha vez que as latas veñen por aquí, neste caso son latas, vanse agrupando en filas de 4 unidades, e cando estea o mosaico cheo, pois este cilindro empujas e le metes no agrupador. No agrupador xa buscaremos unha maneira, de momento non a temos, de facer o vaciado. Ben con brazo robótico, un cilindro, e iso non temos perfilado. En principio, estamos coa clasificación solo. E isto sería extensible para estes agrupadores. Este de tamaño grande. Ben, que software estamos utilizando? Bueno, pois nós traballamos con Siemens e con Onron. En esta aplicación fixámoslo co software de Onron. Entón, para o autómata utilizamos o SIMAC Studio, que é un programa específico para controles de máquinas e que para nós é reciente, é dicir, hai un par de anos que o temos. Para o programa de pantallas utilizamos a NB Designer e como sistema SCADA utilizamos o Supervisor. Vale, con estes 3 programas que nos manejamos para o control da máquina. Estes son os pantallazos dos programas que estamos utilizando. Este, por exemplo, é un PLC, onde aquí vemos un recuadro dun cache de programa. Este sería o programa da pantalla, o NB. Bien, e vamos xa un poquinho, digamos que a chicha do asunto, non? Este, gráficamente, non representa nada noso, pero, bueno, para darnos unha idea do que queremos facer co control remoto. É dicir, aquí o operario pois pode, con dispositivo móvil, interactuar sobre a máquina. É dicir, pode facer consultas e incluso facer cambio de consignas de algún tipo de orden. Entón, utilizamos unha serie de elementos. Bien, un deles, o máis básico, é utilizar unha rede local. Por lo tanto, dispoñemos de un punto wifi que genera unha pequena red e un switch que o interconectamos ca pantalla, co PLC e co ordenador. Entón, desta forma, sempre a pé de máquina, pois podemos ter un control remoto de instalación inalámbrica, vale? E, entre outras cousas, podemos enviar e recibir algún tipo de orden. Básicas, pero podemos facelo.
A través de internet, isto quer dicir que xa non temos por que estar dentro desa área local, podemos estar no exterior, pois podemos recibir e enviar datos, recibir avisos e alarmas a un dispositivo móvil, podemos consultar o estado dos dispositivos sensores e recibir avisos e mensaxes no correo. Estas son cousas habituales que se están facendo. No seguinte paso que vimos, o que estamos facendo, estamos depurando, é complementar isto con unha aplicación informática. E iso que nos vai permitir? Pois, aparte de todo o anterior, vai nos permitir, a través dun móvil, por exemplo, facer consultas non sei se vai ver. Vai nos permitir facer consultas relevantes da instalación, como, por exemplo, producións, fallos, estados de dispositivos, etc. Podemos facer cambio de consignas, por exemplo, de tempos e velocidades. Podemos consultar históricos de averías. Podemos facer o histórico dos consumos dos motores. É dicir, todo iso sin ter que necesitar ir á oficina en un sitio, sin unha pé de máquina. E ter un control directo sobre os puntos críticos da instalación. É dicir, onde hai riesgos de sobrecargas, cortocircuitos ou por temperaturas. Un exemplo. Se se produce unha alarma dun disparo térmico por sobrecarga, pois o que provoca, por exemplo, a parada da cinta, pois, polo tanto, pararía a produción tamén. Entonces, unha vez realizado ese percance, esa anomalía, pois poderemos consultar o histórico do motor, é dicir, se soltou un disparo térmico, podemos, no momento, saber que intensidade tiña ese motor. Podemos consultar as horas que levaba traballadas, tamén podemos facer o desvío para que o operador de planta poda realizar a solución. Por exemplo, se hai un salto térmico nada máis, ao mellor solamente é cuestión de rearmalo. Entón, podemos desviar ese aviso ao persoal que acertou ali. Podemos rearmar o dispositivo se ten opción para rearmalo de forma remota. Por exemplo, se é un diferencial, que sabemos que ten algúns dispositivos que se rearma de forma remota, pois directamente desde o móvil podemos executar esa función. E logo, dependendo da prioridade desa alarma, é dicir, non sei se comentei, vai ir en dous niveles, alarmas de un nivel determinado irá ao jefe de mantenimiento e alarmas de baixo nivel irá directamente ao operador de planta. Dependendo desa prioridade, pois podemos incluso axustar a temporización do mantemento, mirar se as revisións se poden ser mellorables. E logo, unha vez que solucionemos esa anomalía, podemos facer un seguimento da reparación. Podemos facer, en vez de a pé de máquina, mirando coas pinzas como está o consumo, pois a través da aplicación podemos mirar se esas características eléctricas cumplen co que están regulados. E logo, como último, sería registrar a data de operación e o operario que fixo. Eso quedaría todo registrado e sería digamos que, o máis gordo desta aplicación. Que, por certo, estamos depurando aínda, porque non vai alá de todo como debera, pero a idea é esa. E creo que xa foi bastante rápido, non? Tillos de organización. Moi ben, pois moitas gracias. Salvo que teñas algunha preguntiña.